Que tal, boas noites? As festas de interese turístico nacional e internacional promocionanse hoxe na cidade. Isto é Pontevedra ás 10. Comezamos. As festas de interese turístico nacional da provincia viviron hoxe o seu día grande na Deputación. Eventos como o cocido de Lalín, a festa do Albariño de Cambados, as festas de San Roque de Vilagarcía ou a festa do Marisco do Grove son para a presidenta provincial un produto estratégico pro turismo da provincia. A carta de presentación complétase ademais cos eventos de interese turístico internacional. Fai tamén menos de un mes aprobábamos o Plan Estratégico de Turismo, no que se establece con rotunda claridade que as festas de interés turístico nacional e internacional son un produto estratégico sobre o que é preciso facer fincapé e poñer en valor como marca singular do turismo na nosa provincia. Ese plan estratégico é a nosa pauta, é a nosa guía e, polo tanto, nós imos desenvolver cada un deses obxectivos estratégicos que se plantexan. Os alcaldes de cada un deses concellos onde se celebran estas festas de interese turístico nacional e internacional deronse cita esta mañá na capital pontevedresa, e todo para dar a coñecer toda a oferta gastronómica, cultural, vitivinícola e histórica coa que conta a nosa provincia. As festas de interese turístico nacional e internacional da provincia de Pontevedra deronse cita esta mañá no Palacete das Mendozas. O fin, potenciar todos estes eventos que enchen de contido a primavera, o verán, o outono e o inverno pontevedrés. Do 1 ao 5 de agosto, Cambados acollerá unha nova edición da Festa do Viño Albariño, unha cita que ten como fin conseguir o distintivo de interese turístico internacional. En este 2018 se vai a celebrar a edición número 66, durante a cal as súas rúas e prazas viaxan ao país dos sentidos e son visitados por miles de persoas atraídas polo aroma, polo sabor e pola cor esa tan carismática do noso viño albariño, ese amarillo dourado, non? O príncipe dos dourados, como decía Álvaro Cunqueiro. Unha realidade que se senten todos os recunchos desde ese 1977, que é recoñecida nese mesmo ano como Festa de Interese Turístico Nacional. Actualmente seguimos traballando, xa nos falta, a verdade, moi pouco para ter rematado ese proxecto para que sexa recoñecida Festa de Interese Turístico Internacional. Dende Vilagarcía, o seu alcalde lembrou que máis de 40.000 persoas pasan polo seu San Roque, Festa de Interese Turístico Nacional dende hai 10 anos. E respecto á diversidade, pois falaba da Festa de Augas, falaba do combate naval, pero tamén vos podo falar do Festiclown, das revenidas, da Menxa de Carril. Dende logo, unha cousa que tendes claro, pasa en calquera das festas que os alcaldes e alcaldesas acaban de, vamos a presentar, os aseguro que non vos vades a aburrir. Así que nada, dar as gracias á Deputación de Pontevedra por esta nova oportunidade de amosar que a nosa provincia ten máis forza que nunca, que as Rías Baixas teñen máis forza que nunca, e que cando falamos de turismo non queda máis remedio que mirar para esta zona. Así que os invito a Vilagarcía do 9 e 26 de agosto, que non vos vades a arrepentir. E dende o Grove, o seu alcalde dixo que o seu concello é o que máis cartos invirte na provincia nun evento destas características, unha festa que tamén está loitando polo distintivo de interese turístico internacional. E ademais quero dicir que é unha festa onde o Concello do Grove se implica grandemente porque aplica casi o 6% do orzamento municipal en esta festa. Ningún outro concello en Galicia fai tanto esforzo para promocionar un evento destas características. 600.000 euros que se adican para establecer un área ferial con 6.000 metros cuadrados de carpa cuberta, 3.000 deles de degustación, que teñen cabida 20.000 personas comendo ao mesmo momento, e pola festa do Marisco durante os 10 días este ano do 4 ao 14 pasan perto de 100.000 personas. As outras festas das que se fixeron gala esta mañá foron, dende o ámbito nacional, a do cocido de Lalín e a da Lamprea de Arbo, e das festas de interese turístico internacional na provincia, que son a Arribada de Baiona, o Corpus de Ponteareas, a Romaría Vikinga en Catoira e a Rapa das Vestas en Sabucedo. A provincia de Pontevedra pechou o mes de xaneiro cunha ocupación do 32%, 4 puntos máis que na mesma época do ano 2017. A presidenta da Deputación estima que o 2018 será un gran ano en canto a turismo. Para iso, o ente provincial traballa nos vindeiros meses para mellorar os datos do pasado exercicio.
O mes de xaneiro pechou as súas portas con datos positivos para a provincia de Pontevedra, cunha ocupación que chegou ao 32%, 4 puntos máis que no 2017. Datos máis que positivos para a presidenta da Deputación, e máis tendo en conta que o 30% dos establecementos hoteleiros están pechados durante o primeiro mes do ano. Cos datos de xaneiro, xa lles podo confirmar que comenzamos o 2018 con cifras aínda mellores se as comparamos con xaneiro do 17. En xaneiro do 18, a ocupación hoteleira media foi do 32%, un incremento de 4 puntos con respecto a xaneiro do ano pasado, cando a ocupación se sitou no 28% e xa tuvo un incremento moi relevante comparado con xaneiro do 16. O Salnés contou cunha ocupación do 41%, Pontevedra do 32% e Caldas do 20%. O 80% dos turistas que nos visitaron eran de ámbito nacional e cun rango de idade entre os 35 e os 60 anos. Os destinos máis visitados durante o mes de xaneiro foron a comarca de Vigo, Pontevedra e o concello do Grove. Carmela Silva dixo esta mañá que ten como fin converter o turismo nun sector productivo e de longo percorrido. Queremos que veñan centos de miles de visitantes, homes e mulleres, durante todo o ano e que sexa un sector productivo de longo recorrido, con moita calidade, porque eso é o que fará que, ademais, sexamos capaces de poder de seguir dicindo que vivimos nun paraíso, que o paraíso tamén hai que cuidalo, porque cuidalo significa que poderemos seguir tendo un turismo sostible de longo recorrido. Os principais motivos das viaxes dos turistas que visitan as Rías Baixas son a cultura e o ocio. Carmela Silva garda que no 2018 se melloren os datos de ocupación do pasado ano, do 2017, que foi un ano excepcional en canto a resultados turísticos se refire. O Concello da Boa Vila abre expediente sancionador á empresa responsable do alumeado do Nadal. O goberno local toma esta medida tras as numerosas deficiencias detectadas durante as pasadas festas. Iluminación Sumia terá que pagar unha multa de máis de 600 euros, o 2% do custo da instalación. Raimundo González informou esta mañá da apertura do expediente de sancionador á empresa que se encargou do alumeado de Nadal, Iluminación Sumia. O custo deste alumeado foi de máis de 31.000 euros. En base a esta cantidade, imporase unha sanción do 2% do custo desta instalación. Isto supón unha sanción de 626,78 euros. A sanción que lle vai caer e que se lle desconta da factura, porque, xa digo, o que contempla o prego é ese 2%. Exactamente, quer decir, según o técnico dice que, en base a lo dispuesto no apartado 26 do contrato en vigor, para a instalación indicada cabe a posibilidade de penalizar ao contratista co 2% do precio da instalación. Por tanto, fala do 2% con independencia, digamos, da gravedade do incumprimento do contrato. En todo caso, evidentemente, é o que ven no prego e a donde podemos chegar. Na Xunta de Goberno local tamén se informou de que no pleno deste venres, día 9 de febreiro, irá a nova ordenanza de veladores. E, en todo caso, decirvos que esta ordenanza pois se vai a ir ao pleno do próximo venres e como características esenciais é que esta adaptación da ordenanza foi participada e consensuada cos veciños, co sector, cos colectivos de diversidade funcional, etc. E que hai acordo nos temas fundamentais, como pode ser a cuestión relativa a horarios, a cuestión relativa a distancias, etc. En esta Xunta de Goberno, nesta reunión, tamén se deu conta de que o Concello amplía o abastecemento de auga dos Areas a 5 novas vivendas. De todas maneiras, chegamos a un acordo con eles en que facer o tramo no que si de a cota. É dicir, que efectivamente hai 6, 7 casas que dá perfectamente a cota e se podería abordar. Por tanto, en vez de facer un proxecto para toda a zona, pois sería
desglosar ese proxecto solo para un tramo o que está máis próximo aos areais que sí habería presión. O novo proxecto terá un custe duns 5.000 euros por vivenda e permitirá conectalas ao proxecto que o Concello executa na actualidade nas rúas areas. Pontevedra é o terceiro concello máis transparente de Galicia, segundo indica o índice de transparencia DINTRA. Só dos concellos galegos, Redondela e A Coruña, son máis transparentes na súa xestión que a capital de provincia. O índice DINTRA, o máis aceptado por parte das propias administracións públicas, puntúa a transparencia dos concellos a partir de 152 indicadores. No caso de Pontevedra, cumpre 97 parámetros. A súa transparencia, por tanto, é de máis do 63%. Este estudo acredita que a transparencia de Pontevedra é sobresaliente cunha nota de 9,23 sobre 10 en materia económico-financeira. Así todo, non todos os datos son positivos. O índice DINTRA dá varios toques de atención a Pontevedra, xa que suspenden algúns indicadores, especialmente no ámbito de contratacións de servizos e de urbanismo e tamén de obras públicas. Milleiros de persoas acudiron ao longo desta fin de semana ao recinto feiral de Pontevedra para desfrutar da 15ª edición de Stock Pontevedra, unha iniciativa que impulsa o Centro Comercial Urbano Zona Monumental co apoio do Concello, a Xunta e a Deputación. Unha cita de oportunidades onde participaron 63 establecementos comerciais na súa meirande parte da cidade de Pontevedra, aínda que tamén os había do Grove, de Vilagarcía ou incluso de Madrid. O obxectivo desta feira de saldos era liquidar o stock de comercios. Dende a organización tiñan como fin recibir máis visitantes que o ano pasado, obxectivo cumprido, xa que máis de 16.000 persoas pasaron por esta edición do Stock Pontevedra. E os emprendedores de Pontevedra e arredores tiveron o sábado a oportunidade de coñecer de primeira man as mellores experiencias e consellos grazas á primeira edición de Ponte Emprende, unha iniciativa dirixida a novos empresarios. O evento celebrado no Pazo da Cultura tiña como fin servir de punto de encontro entre os actuais e os futuros emprendedores. Nesta cita participaron na parte de poñentes Fernando Sánchez, que falou da comunicación con sentido común. Tamén estivo Sindo López, que se centrou na planificación financeira. Mari Carmen Fuentes fixo o seu discurso tendo como protagonista o sistema de subvencións. Jaime Barreiro centrouse no marketing online e José Luis Bouzas, o organizador, na formación. Ademais, tamén houve un apartado centrado no networking, onde as empresas puideron realizar contactos e captar clientes. Repasamos agora outras noticias deste luns en Pontevedra. 3 anos e medio de prisión, a expulsión do país e o impedimento de volver a entrar durante 6 anos. Esta é a petición que realizan a Fiscalía para un mozo de nacionalidade estranxeira acusado de agredir a outro cun vaso na cara. A agresión produciuse na madrugada do 25 de decembro de 2012 fronte a un pub na rúa Benito Corval. A vítima sufriu unha importante perda de visión nun ollo. A Xunta de Goberno da Deputación de Pontevedra vende a aprobar as bases que regulan as subvencións dirixidas a entidades en ánimo de lucro para actuacións en ámbitos dos servizos sociais, sociosanitarios e da xuventude na provincia de Pontevedra durante o 2018. A liña conta cun orzamento de case 500.000 euros, 9.000 máis que no 2017, cando se beneficiaron 119 entidades. O Partido Popular denuncia que o Concello de Pontevedra pagou os aperitivos do Congreso que a CIGA celebrou hai uns meses na capital. Segundo a formación, a factura rondou os 2.000 euros. Jacobo Moreira lamenta que tras 18 anos de goberno o BNG non distinga entre o público e o privado e enmarca este caso na política caciquil que están a poñer en marcha os nacionalistas. Poio recoñeceu os protagonistas do deporte local este ano. O Centro Cultural Xaime Illa de Raxó acolleu a gala dos premios Poio Móvese, que busca recoñecer o esforzo, a dedicación e a entrega dos galardoados. En categoría masculina, o Consello Municipal de Deportes e o xurado decidiron premiar o atleta Rafael Fuentes. Noemí Blas, presidenta da escudería Buxa Motor, recolleu o recoñecemento na categoría femenina. En canto ás entidades, Poio Pescamar recibiu unha homenaxe tanto polo seu gran ano 2017 como pola organización da Copa de España. Finalmente, a Asociación de Veciños de Lourido foi galardoada co premio especial por a exitosa organización dos Xogos de Verán. Marchamos, señores. Poden seguir informados en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Nos volvemos mañá a partir das 9:30. Gocen da noite. Adeus.